Chámome Adri Pereiro e son luthier. Dedícome á construción de instrumentos de corda frotada, onde pois intento levar o foco á construción de violonchelos. Cando fixen por primeira vez o meu primeiro violonchelo, cambiou o meu concepto sobre a lutería e sobre o que eu entendía como que era construir un instrumento, non? Era un instrumento que me aportaba unha grandeza, unha sensibilidade, un contacto físico que non encontrara ata agora con nada. Traballar nel era algo moi sensorial. Un instrumento tamén moi duro, moi físico, que empezas con forza e acabas con lesións, ás veces. O rango dinámico do violonchelo é moi semellante á voz humana e se cadra por iso que me familiarizo moito con el. Cando empezou todo isto, todo este camiño da lutería, marchei a Bilbao e dime conta que unha parte de min non estaba comigo, estaba aquí. Foi nese intre e ao longo desos 3 anos onde me percatei da necesidade de devolverlle esa obriga que tiño coa terra. O obxectivo deste proxecto é dar forma a un instrumento mediante as historias de persoas que impactan culturalmente, artísticamente, económicamente e humanamente nesta terra. Cando merquei a primeira casa, tiña 19 anos, fui así un pouco por ideais, sin pensalo tampouco moito máis alá, e a primeira idea que eu tuve, como quería tamén vivir vinculado ao monte, o primeiro proxecto foi unha explotación de cabras. Non resultou por varios motivos. Tampouco acaba de estar todo ben estruturado porque era un proxecto dunha explotación mentres tampouco tiña a casa para vivir, entón, bueno, acabei sendo realista e centrándome na rehabilitación da vivenda na que resido. Eu intentei guardar toda a madeira antiga da casa para mobiliario, para reutilizar ao final, porque é unha madeira moi antigua, seca, de castiñeiro da propia aldea, dos castiñeiros que temos o souto que rodea toda a aldea. Que me iba a decir a min que iba a acabar formando parte dun chero. O inicio deste proxecto veo a parte máis primitiva de min. Veo a parte de coller cas mans a madeira e de non ter a madeira procesada, de entender como funciona un tronco, como funcionan os anéis, o corte, a fendedura, o análise do que facían os vellos carpinteiros que estamos a esquecer e que realmente vemos como un produto transformado. Para min isto foi empezar de novo a entender. Estamos aquí por diversos factores que nos foron traendo pouco a pouco. Primeiro que eu nacín aquí, pero marchei fora, non? E despois de uns cantos anos coñecín a Elba e pouco a pouco, pois visitando Casallo e Trevinca e todo este entorno, decidimos que podría ser un lugar idóneo, ¿no? para levar a cabo un proxecto de actividades na montaña, na natureza. Esa foi un poquinho a idea inicial. O que plantexamos facer aquí pois son reunións tamén de xente que ven facer cursos, de escolares que veñen facer excursións, campamentos no verán. E bueno, e está sendo pois tamén a nosa casa e a futura casa da nosa pequena, que tamén é o presente e o futuro deste lugar, no? Para min agora mesmo. Porque maternar
deste xeito é a mellor forma de maternar. Para min é un verdadeiro honor, no, ser guía en este lugar, porque nacín aquí, porque me gusta un montón toda a historia, e poder ensinalo, poder ir ca xente a descubrir estos lugares é un privilexio, no? E igual que todos estos, pois o Teixadal, unha xoia, no, botánica, que ten unha diversidade inmensa, e que ten ese reducto de teixos, ese ecosistema que forma o teixo ali, que ten unha potencia enorme, miles de anos, donde se vai rexenerando constantemente e a nos dá un pouco ese sentido, no, de perspectiva, de non querer todo inmediato, no? O teixo medra moi pouquiño, medra moi pouquiños centímetros cada ano, pero mantense aí, o sea, un bosque, un dos ecosistemas máis antigos da Península Ibérica que temos aquí ao lado e que non está transformado pola man humana, é dicir, é natural. Levo pois máis dunha década, penso que sobre 13, 14 anos xa no mundiño da escultura. Todo isto comezou, bueno, pues, de cativo, me gustaba pintar, eso derivou en estudos artísticos, eso derivou no descubrimento da escultura e no enamoramento cara a ela. Comecei a tallar con motosserra, casi desde os inicios, porque buscaba unhas dimensións, digamos, que se saían un pouco das posibilidades de traballar a man con ferramentas máis rudimentarias e pola tradición, pois, da vida da aldea, da familiaridade ca máquina, de ir a leña todos os anos, bueno, pareceume unha boa idea e resultou ser unha boa idea. A gracia que ten a motosserra, os debuxos que fai na madeira, as texturas, bueno, un xogo bastante amplo e enganchoume e agora non concibo unha escultura se non é con motosserras. Gústame traballar con madeira, poder ser autóctona sempre, evidentemente. Bueno, polas facilidades e porque, bueno, os galegos somos orgullosos hasta para a madeira que traballamos, así que eso. E nada, tiña aquí un tarugo bastante grande de pino de Oregón, pero galego, véxase, e pensei en Adri no seu proxecto porque é unha madeira moi noble e que penso que lle pode servir para o seu proxecto e que penso que non estou equivocado. O traballo de investigación con estas madeiras ven de man da colaboración totalmente desinteresada da Escola de Lutería de Bilbao, onde tivemos a oportunidade de ir, analizar e medir as madeiras que utilizamos para este instrumento. Os resultados acústicos que nos aporta este proxecto pode axudar a que nun futuro a materia prima que temos, a materia prima que nos rodea, chega a ter un valor adicional con un impacto económico, social e cultural en Galicia a través da creación de instrumentos musicais. Como, por exemplo, no norte de Italia ou na zona de Rumanía, a obtención de abeto ou de arce é unha pequena pero moi importante parte da economía para a zona, pode chegar a ser a unha escala máis micro en Galicia para os pequenos produtores de madeira local.
ciprés para a tapa, chopo para o fondo, castiñeiro para os aros, pino de Oregón para os contraaros, cerdeira para o mango, teixo para a pestana inferior e pestana superior, e ciruelo para o diapasón. Este proxecto levoume a recorrer lugares increíbles que descoñecía na miña propia terra. Levoume a coñecer a persoas que me abriron as portas da súa casa. E tamén me levou a entender que dunha forma, se cadra romántica, queda a posibilidade de comunidade. A comunidade aquí era unha necesidade ao final polo entorno, por como eran outros lados de Galicia, polas labores que había que facer, polo volumen de traballos. Entón a xente, se quería subsistir nun lugar como esta ou nun lugar rural, necesita estar unida, necesitaba compartir traballos, necesitaba axudarse. Hoxe en día non temos esa necesidade, pero sigue sendo moi importante que creemos esas comunidades, que as manteñamos e que as reformulemos. A xente cando ven que ven personas de fora expresamente aquí a pasar varios días a disfrutar do monte, da aldea, da xente, eso dalle eso, un orgullo a xente de aquí do seu, no? do que teñen, e creo que é importante que recoñezan que unha aldea pequena pode ser tamén algo moi valioso, non? E o monte, a natureza, a montaña que nos rodea ten un valor. A mí o que me fixo vir pois é a natureza, a ausencia, a falta de, ao final, de estímulos humanos, de carreteras, autopistas, é dicir, pero ao final esa falta de todo, ao final ese imperativo da natureza, a mí é o que me fixo vir aquí, o que me fai disfrutar desto e o que me fai reafirmarme cada día en que foi unha boa decisión. Das cousas que máis me gustan de vivir aquí é cando chega o outono, prender a cociña, meterme na cama con un silencio, mirar pola ventana, ver as estrelas entre o fume que sale da chimenea e ver ese fume sair e sair e sair mentras estou na cama quedándome dormido. É das cousas que máis me gustan. Penso que o mellor de vivir en Casallo é a tranquilidade que podemos ter. Non dependemos de coller o coche, de vivir baixo a ansiedade do tráfico, escoitar a velaiona polas noites. Dende fai un par de anos estou inmerso nun proxecto persoal que é a restauración dunha antiga casiña. Estou no tomando como algo, sí, como un proxecto artístico, porque ao final é crear un espazo onde vivir sexa un privilexio. Con todo isto, pretendemos de algún xeito non só poñer en valor, senón manter ese valor no tempo. Dicir que rural é mozo, que hai posibilidade con esforzo, pero que necesitamos de algún xeito que non quede no baleiro, que estas historias se convirten en outras máis.